As boas previsións meteorolóxicas impulsan a ocupación nos campings. O cartel de cheo colgará esta fin de semana e agárdase que nas vindeiras semanas os bungalos que queden libres para o verán se reserven. Xuño está á volta da esquina e os amantes da natureza comezan a facer as súas reservas nos campings da comarca. O movemento estáse a incrementar conforme se achega o verán e o bo tempo axuda a mellorar as cifras. Este fin de semana temos o camping a tope, en bungalós e en tendas. Despois son os clientes fixos os que de alguna maneira están máis supeditados á climatoloxía. Pero se non hai maior historia rara, este vai a ser un fin de semana moi bonito. Hai moita xente que é previsora e xa ten organizadas as vacacións estivais, polo que xa está a ver reservas cara aos meses de xullo e agosto. Vaiche sonar moi raro que che vou dicir, pero nós po verano temos os bungalós todos completos, agora, o día de hoxe. Entonces, coido que pode ser un verano tan bo como o pasado. O 24 foi un bo verano, climatolóxicamente, e tamén a xente viña con outra mentalidade de gastar un pouquiño máis. Dinámica que agarda se repita neste 2025. Polo momento a xente de Galicia é a que copa a meirande parte das reservas. Este é un camping de proximidade, o sea, proximidade Santiago, Coruña, das principales ciudades de Galicia, non? Pero estáse notando un pequeno auxe de turismo estranxeiro. El único camping con la piscina máis grande de todo o mundo, porque ti sales aí e mira ti que piscina enorme temos aí. Un atractivo inigualable que cada vez atrae a máis visitantes, ademais da proximidade con cidades destacadas. Proximidades, por exemplo, Villa García, temos aí enfrente, Santiago está a 35-40 minutos desde aquí, e todo eso pois vai facendo, ten en conta que este camping leva funcionando desde o ano 80. Entonces hai amistades, hai pandillitas de rapaces que xa teñen un punto de referencia para pasar as vacacións. Se a un neno lle sacas a súa maneira de disfrutar, pois ao mellor non levas unhas vacacións, os pais non levan unhas vacacións completas. A pesar do incremento generalizado que está a haber do custe da vida, no seu caso manterán os prezos. Eu supoño que a modalidade de camping é ahora con unha nova faceta que hai que lle chaman o glamping, pois é, de momento, a única opción barata de facer turismo. Recorda que o camping da Cascada está máis enfocado a celebracións sociais, aínda así conta cunha alta ocupación e con diferentes actividades. A piscina mismo pegada ao restaurante, e ten unha serie de actividades, por exemplo, hai un taller de barro para os chavales, o trenecito que anda circulando por dentro do camping, e despois os monitores de tempo libre que son os que fan que os rapaces disfruten a tope. A opción da acampada e dos bungalós conta ano a ano con numerosos adeptos, moitos dos cales elixen a comarca para pasar as súas vacacións.